blanco como el azul del mar. Blanco como volver a empezar. Blanco como ninguno. Denominación de origen Rías Baixas. Albariño como ninguno. En el corazón de nuestra tierra, donde el sol acaricia cada racimo, nace un vino excepcional. Con pasión y dedicación, seleccionamos las mejores uvas, creando un equilibrio perfecto entre tradición y modernidad. Descubre la esencia de Bouza do Rei. Un vino para saborear y brindar. Bouza do Rei. Garantía de calidad, territorio y tradición. Ridomil Gold Combi. Fungicida sistémico contra o mildeu. Ridomil penetra na planta en tan só 30 minutos, polo que non é lavado pola chuvia. Ridomil é a mellor alternativa de tratamento para os primeiros crecementos do viñedo, xa que protexe mesmo os crecementos posteriores. Ben formulado co novo sistema Pepite, moito máis sinxelo de medir e mesturar. Ridomil Gold Combi, o fungicida. É un produto Singenta. Máis información na nosa web. Co gallo do Día Internacional da Muller dende Rías Baixas puxeron en valor o traballo das mulleres no seo da denominación de orixe. Nun comunicado destacan que o matriarcado en Galicia se refire ao papel fundamental da muller na sociedade galega, que en moitas ocasións se viu reforzado pola ausencia masculina debido á emigración ou tamén como consecuencia de traballos como a pesca, sendo as mulleres as que levaron a maior peso na vida familiar e social. Un papel que se mantén actualmente no sector vitivinícola de Rías Baixas. A muller está presente en todos os ámbitos do sector, nos postos de responsabilidade das adegas, pero tamén nas fases de produción e elaboración do viño, dende o cultivo da vide ata a comercialización. E dan números, 391 traballan para algunha das 178 adegas adscritas á denominación. Aseguran tamén que esta foto do sector de Rías Baixas está presente nas explotacións agrícolas ou traballos de viñedo liderados e ou supervisados por mulleres, un ámbito no que o Consello Regulador presume de paridade. Dos 4.954 viticultores asociados a Rías Baixas, case o 45% son mulleres. Segundo afirman, este protagonismo esténdese ás adegas, onde a presenza feminina non só aumenta en postos de responsabilidade, cunhas 65 mulleres en posicións de xefatura nas adegas amparadas pola DEO Rías Baixas, senón tamén en áreas como administración, cunhas 64 empregadas, os labores de adega con máis de 50 operarias de adega, o mantemento de viñedo con ao redor de 35 operarias ou a enoloxía, unha área na que preto dunha vintena de mulleres se dedica á elaboración do viño de Rías Baixas. Recordan que moitas delas teñen recibido premios como Winemaker of the Year nos Women in Wine and Spirits Awards 2021 ou os top 10 da web británica de Drink Business da Decanter ou o premio Fora de Serie en Enoloxía. Seguindo este ronsel, a muller de Rías Baixas tamén ocupa un oco esencial en ámbitos como a comercialización ou a logística, todos eles aspectos fundamentais para a presenza no mercado dos viños de Rías Baixas. Nos departamentos de comunicación e marketing, a presenza feminina supera as 30 traballadoras, mentres que no turismo son ao redor de 25. Así mesmo, cobra forza nas áreas de vendas e exportación e nas de xestión e finanzas, dúas áreas nas que superan a vintena de mulleres.
Unións Agrarias oponse frontalmente a rebaixar o rendemento por hectárea na denominación de orixe Rías Baixas. Máis de 3.600 viticultores están na zona do Salnés, que é onde está o problema de rendimientos por maior produción por hectárea. Pero, cando analizamos os datos, vemos que eses 3.600 produtores apenas teñen unha hectárea de media de produción. Polo tanto, no mellor dos casos, e nuns precios razonables, estaríamos falando dunhos ingresos brutos de 24.000 euros. Se esos ingresos brutos de 24.000 euros lle quitamos os costes de produción, estamos falando que a 100% desos viticultores están lonxe do salario mínimo interprofesional. Actualmente o Consello Regulador recolle unha produción máxima de 12.000 kilos por hectárea. Tamén existe a posibilidade de incrementala ata un 25% en anos de moita produción. Pero a proposta que hai sobre a mesa quere reducila ata os 10.000 kilos. E non vemos justificado porque resulta que se lle baixan 2.000 kilos por hectárea a un viticultor, cos precios que pagaran, os que menos pagaran nesta DEO, pois están por debaixo de coste de produción. Nadie pode vivir por debaixo de coste de produción, porque senón ten que ir a outra cousa. E temos unha riqueza en Rías Baixas, moito máis no Salnés, pero en Rías Baixas, que podemos acabar con ela. Estamos falando de moitas familias, 5.000 familias aproximadamente, e en todo ou en parte viven do viño. Esta medida afectaría directamente aos viticultores da subzona do Salnés, segundo apuntan dende Unións Agrarias. É aquí onde se rexistran os rendementos por hectárea máis elevados, ao contrario do que ocorre noutros puntos, como o Rosal e o Condado. Non afecta a toda a denominación por igual, afecta solo a zona do Salnés. Non ten ese problema o Rosal, non ten ese problema o Condado, donde teñen uns rendementos por hectárea inferiores, de 6, de 7.000 kilos, nin siquiera a zona do Ulla. Estamos falando do que é o corazón da denominación, onde está a inmensa maioría das explotacións. Ademais, poñen sobre a mesa alternativas a este recorte nos rendementos por hectárea. Apostan porque este axuste se realice nas adegas, reducindo os rendementos por transformación. Ou o que é o mesmo, producindo menos litros de viño por cada kilo de uva. Que haixa 12 non obriga a ninguna bodega a comprar os 12. Unha bodega compra o que quere. E se un ano non ten moito viño, pois non compra. E despois o reglamento dice que hai dúas formas de reducir cando hai moito viño. Hai unha forma de reducir baixando o cupo como propoñen ou prensando menos. En vez de ter 0,70 que dice o reglamento que podemos chegar a 0,70, pois con 0,58 prensar menos e ter menos viño. Pero aquel que estea sin viño podrá seguir prensando a 0,70, porque aquí hai quen ten moito viño, pero eu conozo bodegas que estuven nelas, falando con eles, que tiñan cupos por seus distribuidores e non había unha botella máis hasta marzo. Redúcese das dúas formas. Cal é o problema? Que se reduzco no número de kilos de uva, vai ao bolsillo do viticultor. Se reduzco sobre o rendimiento, vai ao coste da bodega. Entonces, facémoslo de sempre. Se vai ben, xa non lle dou conta dos meus beneficios a nadie. E se vai mal, socializo as pérdidas. O que teñen claro no sindicato é que esta medida afectaría principalmente aos viticultores máis pequenos. Reducirlle os ingresos e a produción a estes viticultores pequenos, porque son os que non teñen margen para regular unha finca ca outra. Non teñen margen para que unha finca que produce 12.000 regulala con outra que produce 8.000, entonces fai a media de 10.000, as grandes plantacións sí. Nós o que queremos é que as uvas que están nas parras, que son reales, que reúnen as condicións de calidad, terminen tendo cobertura legal. E as uvas que están nas parras, que están nas tarjetas e que non existen nas viñas, a uva virtual non lle dé cobertura a uva nin de fora, nin a que poda haber por encima do cupo. Non podo aceptar o debate se houber as razóns económicas, que eles mesmos dicen que non hai, ou de calidad. É dicir, é que a produción de 12.000 é en base a que esa uva é peor. Ora, se a uva non é peor, a uva que non pode ir a unha adega é a que non está na viña. A que entra de fora da denominación, a que está nesas plantacións que teñen só 3 anos e lle dou o tope de produción cando sabemos que hasta o quinto non van a estar en plena produción, a que está abandonada e sigue tendo cartilla e figurando. Ese é o que temos que perseguir.
Ora, a uva que está na parra, que é de calidad, que cumple o requisito do reglamento 12, esa é a que temos que atacar. Ese é o problema de Rías Baixas? Non. La innovación y el compromiso con la excelencia en todos los sistemas de la bodega aseguran un control riguroso de la calidad, desde el viñedo hasta la botella. Asentada en sus raíces, Pouza do Rei se posiciona como una bodega innovadora. La búsqueda constante de la excelencia y el compromiso con un albariño de gran personalidad marcan el camino hacia un futuro prometedor. Pouza do Rei, garantía de calidad, territorio y tradición. Dende o sindicato destacan que a evolución dos mercados para Rías Baixas, segundo datos do Consello Regulador, é positiva. Na última década as vendas medraron un 16,5% ata os 26,7 millóns de litros en 2025. En canto ás exportacións, superaron os 8,6 millóns de litros. E además regulamos de forma torticera, porque o propio Consello Regulador, que está amparando reducirlle os ingresos e a produción a estes viticultores pequenos, porque son os que non teñen margen para regular unha finca ca outra. Non teñen margen para que unha finca que produce 12.000 regulala con outra que produce 8.000, entonces fai a media de 10.000, as grandes plantacións sí. Pois estámoslo facendo en base 15 días despois de que o propio Consello Regulador dixera que tuvemos unha cosecha excelente, é dicir, que o problema do rendimiento non ten que ver nada ca calidad, que as plantacións de 12.000 kilos producen uve excelentes, según o Consello, nun ano no que se dice que se incrementaron as ventas e nun ano que se dice que se incrementaron as exportacións. Por lo tanto, que variou para que de pronto empecemos a andar todos detrás de meterlle mau ao rendimiento? Se algunha bodega ten un problema de stocks, non o pode trasladar ao conxunto da denominación, porque o que nos chama a atención é que as grandes bodegas, chámese cooperativas, pagaron a uva un 30% máis que as outras bodegas e resulta que necesitan todas as uvas que poda haber. Non teñen o problema ese de excedente. E, polo tanto, que nos están de algún xeito trasladando, socializando, e a mala xestión das bodegas que podan ter algún viño sin vender. O primeiro paso de Unións Agrarias será mandar un burofax ao Consello Regulador para coñecer a orixe da proposta e o informe técnico que a fundamenta. Tamén queren coñecer o estado do plan de crecemento ordenado previsto para DO. Que vai contar co rechazo da imensa maioría, do 100%, dos viticultores que venden uvas. Probablemente poda ter o apoio de algún viticultor que se disfraza de bodegueiro. Pero iso tamén é necesario aclararlo e poñer encima da mesa quen é quen neste Consello Regulador, porque non ten lógica que se os viticultores defenderan aos viticultores e as tres grandes cooperativas, as 4, apostan tamén por evitar esta reducción, non tería lógica que estuveramos neste debate neste momento, porque non hai razóns económicas, técnicas, nin de calidad para poderlo cuestionar. E sobre todo porque temos que ser conscientes que si lle cuestionamos a viabilidade a esos 3.600 viticultores, a denominación de orixen deixa de existir, porque estamos forzando que xente que vive a tempo parcial ou cunha renta moi pequena na denominación. A intención do sindicato é impedir que a proposta de reducir os copos se inclúa na orde do día do vindeiro pleno, que previsiblemente se convocará para o 27 de marzo. Tamén iniciaron unha rolda de encontros informativos cos viticultores para darlles a coñecer esta proposta. Porque a reducción significa na práctica deixar unha ferramenta máis na mau das bodegas que recae sempre sobre a parte débil. A bodega decide cantas uvas lle quere recoller ao viticultor. A bodega decide a como lle quere pagar. E o viticultor que ten un produto perecederiro só ten a elección do entregalas ou almacenalas na casa. Reducir de forma significativa 2.000 kilos por hectárea significa fomentar dúas circunstancias que son malas para a denominación, para a calidad e para os viticultores. Por unha parte, abocar a que vaya moito máis viño a esa elaboración fora da etiqueta, fora da marca, chámenselle restaurantes de
distintos ou como se lle quera chamar, pero sobre todo abastece o que é o mercado negro. Unha persona que ten 8.000 euros de ingresos non lle podemos pedir que tire 4.000 euros porque está fora de cupo. E terminaraos vendendo en negro, que é o que buscan moitos destas bodegas. Compralo, sobra uva a 2 euros, pero cómprase toda a 30 céntimos. E iso é malo para o resto de bodegas, é malo para a transparencia da propia denominación. Unións Agrarias quere buscar tamén o apoio dos concellos cuxos territorios forman parte da denominación de orixe. Pedirán que leven os seus plenos mocións rexeitando este recorte. Blanco, como un amanecer. Blanco como el verde de las hojas. Blanco como decir sí quiero. Blanco como ninguno. Denominación de origen Rías Baixas. Albariño como ninguno. Curso de Agricultura de parte do Plan Integrado de Emprego da Mancomunidade do Salnés. Nesta acción formativa participaron 10 alumnos. Cunha duración de 40 horas, o curso combinou formación teórico-práctica no uso de drons especializados na monitorización de cultivos e aplicación de tratamentos. O alumnado tivo a oportunidade de aprender a capturar e procesar datos multiespectrais, xerar mapas de precisión e realizar aplicacións de fertilizantes e fitosanitarios. Un xeito de integrar a tecnoloxía máis avanzada na xestión agrícola. O programa incorporou contido sobre normativa europea e española, dende seguridade operacional e a calibración de equipos ata a redución do impacto ambiental. Segundo apuntan dende a Mancomunidade, esta especialización permite acceder a novos perfis profesionais altamente demandados: o operador de drons agrícolas, técnico en agricultura digital ou asesor en xestión integrada de pragas, entre outros. Tamén beneficia o sector primario, presentándose como unha das oportunidades de modernización do campo. Entre as súas vantaxes, favorece a optimización de recursos, o aforro de auga e fitosanitarios, a mellora da produtividade e a sustentabilidade ambiental. O curso se basa en dos conceptos principales. Por un lado, a teledetección, para detectar con máis antelación os posibles problemas que teñamos nos cultivos. Sirve para todos os cultivos prácticamente. E por outro lado temos a aplicación de tratamentos pois cando hai un problema en algún cultivo ou simplemente un tratamento normal de fertilización, un abono foliar, o que necesite o cultivo. Se incluye en este itinerario formativo porque uno de los pilares de este programa integrado de empleo es la innovación en todos los sectores y nos faltaba como introducir la inteligencia de los drones y ponerla al servicio de lo que es la agricultura. Esto supone pues un ahorro en costes, mayor sostenibilidad. Este curso realmente complementa un curso que fixemos previamente, que ademais a maior parte do noso alumnado obtivo xa o título de piloto de drones homologado a nivel europeo, porque houve un cambio de normativa, co cal é unha oportunidade, por unha parte, a obtención dese título europeo e agora complementalo con esta especialización no campo do control da producción agraria. Pues en tema de las salidas profesionales, ahora cada vez está más en auge el uso de esta tecnología en el campo, entonces también somos la primera promoción que estamos haciendo esto, así que bueno, la previsión debería ser bastante buena para los que nos estamos formando y yo, por ejemplo, de hecho ya empiezo el lunes a trabajar, ya esta semana que viene. No es exactamente en esto, pero es un tema en el que he entrado gracias al tema de haber estudiado para piloto de drones, entonces a mí por lo menos ya me ha servido de bastante y seguro que al resto de compañeros tamén. Pois moi ben, actualmente son piloto e aprendemos sobre todo a normativa, sobre vuelo, entre outras moitas cousas como pois usar os produtos.
A Xunta de Galicia vende conformar a Comisión Interdepartamental para avanzar na elaboración do Plan Galego de Control de Produtos Importados, que forma parte do paquete de medidas posto en marcha polo Goberno Autonómico para defender os intereses do sector primario ante as implicacións do Tratado Comercial entre a Unión Europea e Mercosur. Nesta primeira reunión estiveron presentes os directores xerais da PAC e do Control da Cadea Alimentaria, Juan José Cerviño, e de Comercio e Consumo, Gabriel Alén, xunto con representantes da Consellería de Sanidade. O obxectivo desta xuntanza é implementar un plan de control específico en Galicia sobre os produtos importados a todos os niveis para inspeccionar os residuos de substancias non permitidas, detectar as imitacións de produtos de marcas de calidade galegas ou avaliar as condicións sanitarias dos produtos, entre outras cuestións. A maiores deste encontro estase a elaborar xa un borrador de plan de control en materia de cadea e calidade alimentaria contra imitacións, fraudes na composición reflectida na etiquetaxe dos produtos, así como nos calibres, tamaños, peso, trazabilidade e da orixe do produto. Este plan, xunto coas achegas do resto de departamentos da Xunta, integrarase nun único plan galego de control de produtos importados. A finais de xaneiro deste ano, a Consellería do Medio Rural impulsou un paquete de medidas a curto e medio prazo ante a posible entrada en vigor do acordo UE-Mercosur. Neste documento incluíanse varias peticións ao Ministerio de Agricultura, Pesca e Alimentación e a Bruxelas, todas elas xa executadas, así como compromisos a desenvolver en Galicia que están prácticamente todos en marcha. Entre as iniciativas máis destacadas figuran a posta en marcha do Observatorio de Prezos de Galicia, o reforzo da estrategia de promoción dos produtos galegos de cadea de distribución curta e de proximidade, o desenvolvemento dunha estrategia de impulso a exportacións de produtos da nosa comunidade co fin de aproveitar as oportunidades dos novos mercados, ou a realización de campañas de sensibilización entre os consumidores para incrementar o consumo da produción propia. Agricultor, chegou Ampexio, a peza clave para controlar o mildeu no seu viñedo. Grazas aos seus innovadores modos de acción, Ampexio converterase nunha ferramenta esencial nos programas de tratamentos de viñedos. Ampexio, o fungicida sinérxico e sostible fronte ao mildeu da vide. É de Singenta. Blanco, como un amanecer. Blanco como el verde de las hojas. Blanco como decir sí quiero. Blanco como ninguno. Denominación de origen Rías Baixas. Albariño como ninguno. En el corazón de nuestra tierra, donde el sol acaricia cada racimo, nace un vino excepcional. Con pasión y dedicación, seleccionamos las mejores uvas, creando un equilibrio perfecto entre tradición y modernidad. Descubre la esencia de Bouza do Rei, un vino para saborear y brindar. Bouza do Rei, garantía de calidad, territorio y tradición.